Voulle preguntar se a vostede lle gustan as filloas. A mí me encantan. Oh, por favor, riquísimas. Encántanme, claro. E como lle gustan? Dulces, saladas? Todas. Eu estou máis acostumada ás dulces. Ai, dulces non me gustan moito. Ah, da igual. O importante é que haxa. A mí dulces y saladas también. Los dos tipos. Como as fan na casa? Nós temos que facer na sartén, porque non estamos aquí nun piso e tal, pero a min o que me gusta moito son as da aldea, que están feitas na pedra. Estas gustan moito. Na sartén. Como tradicionalmente, co seu pau, envolto con a tea, si hai o touciño, e se non, pois eso. E as enche de algo? De algún... A mí non me gustan rellenas de nada. Nada, así tal cual. Chorizo, rixóns, de todo. Azúcar normalmente, o miel también, o solas también, me encantan. Si lle untara algo, untaría mel. Probou algunha vez as de sangre? Siempre, alá na zona miña sí que se fan. Esas son as que eu coñecía. Mira, non me falas das de sangre, nin probalas. Dame moito pudor. Non me tiraría para atrás, podía probalas perfectamente. Tradicionales. Fariña ou máis tradicionais, sí. As de caldo nunca as fixemos. A ver, si están solas, recién feitas, solas. E se non, de todo. Bueno, ven que en este caso a discrepancia atópase no sabor. A uns gustalle doces, salgadas de sangue, pero gustanos as filloas. Como non podía ser de outro xeito, gustanos esa festa da filloa da Baña que cada ano pois atrae a máis adeptos. Quedan eso, uns días aínda. Pero Fátima, ti achegácheste aí para falar cunha muller, con Elena, filloeira, que é pois unha auténtica institución facendo esas filloas aí a pedra que teñen unha pinta, Fátima. Oh. Ai, que pinta, compañeira. Diste institución, Elena. Elena, acaban de nomeala, así non sei se de broma ou non, embaixadora das filloas da Baña, o que? Pois sí, parece ser que sí. Un título. Sí, é un título que me asinaron así, que non creo que o merezca, pero, bueno. A mí non vas merecer. Pero cantos anos levas ti facendo filloas, muller? Pois casi 50. Casi 50 anos. Entón non o mereces, tes razón, 50 anos non é nada facendo filloas, pero casi son os que tes, muller. No, bueno, teño algo máis, Xa me gustaría ter 50, se tuvera 50, que me vería. Non ten a festa tantos como a ti, non? A festa ten menos. Ten 21 na máis. 21, e ti levas todos os anos da festa ali, dalle que te pego. No, todos os anos non. Nas primeiras edicións non participei, porque era un día que eu tiña moitísima xente na casa, celebrábamos a festa na casa, entón facíalles filloas á xente na casa, e nas primeiras edicións non. Participei na primeira edición con un puesto de queixos feitos co leite das miñas vacas. E que estás falando de xente na casa, esta xentiña que estamos vendo, que son veciños, agora falo con eles, tamén fan filloas na casa, tamén. Claro. E tamén van a estar o domingo. Sí, claro, por supuesto. Hai que darlle volta ou que? Non, estas hai que sacar, que xa está para sacar. Non hai máis que darlle volta. Ti sabes que meu pai fainas así a pedra, pero hai discrepancia, porque hai as da pedra, hai as de sangue, hai que dicir, hai diferentes tipos de filloas, pero como estas... Non, como estas nada, como as da Baña, ningunha, sobre todo como as da pedra. Hai nas de máquinas, de filloeiros, de planchas de ferro, pero a da pedra é auténtica. Esta é a verdadeira filloa. No, dicho convencida, non ten dúbida. Non, ningunha. Ningunha dúbida. Déixame aí unha pedriña que agora veño botar unha ou vais se che queimar. Non, ainda non. Que iba a falar aquí cas compañeras. Paso por aquí por diante. Veña, vou rápido aquí con Fina. Veña, Fina, pero cantas filloas levas, muller? Bueno, é unha media dúcia, pois que comes unha... Media dúcia? Comes unha e pides outra. E comes unha e queres comer outra. Como se nota a pedra, Sí, son riquísimas, son riquísimas. Isto non hai manjar como este. Este domingo vimos aquí... Con mel, a min de postre me encantan. Con crema, non che digo nada. E con chourizo. E con chourizo ou con orella. Estamos de acordo. Escoita, Fina, o domingo, a xentiña que queira vir desde o barco de Valdeorras se quera tamén, invitados están toda Galicia. Que ides facer? Que nos ofrecedes aquí na Baña, muller? Iso, hai filloas, chorizos, orella... Pero filloas, habrá miles e miles e miles de filloas. Tantos miles que nos dicían, a ver que vou por aquí con Isabel, a ver que me meto por aquí. Tantos miles que vai ser como 10.000, non? Mais ou menos, dai para arriba. Dai para arriba. Dai para arriba. Todo o que se aguanta xente, nós seguiremos facendo. Bueno, pois aquí tedes parte das filloeiras que van participar este domingo aquí na Festa da Baña e imos despedindo como despedimos. Ai, xa botaches a filloa. Pois veña, doulle a volta a esta e despedimos así, dándolle a volta. A ver, que despedimos así, que non se diga que Fátima non é tamén medio filloeira.
Polo menos filla de filloeiro. A ver, que aguanta aí, Elena. Ai, agora fago eu de reportera. Isto queima. A ver, compañeira. Xa meu pai facendo... Ai, ai. É como non temos a actuación das fillas de Casandra tamén. É do trío Alborada, é das pandereteiras da Baña, de todo. Ai, espera. Ai, vale. Está ben, muller, está ben, o que pasa que non ben. estaba para lle dar a volta. Non foi culpa túa, non foi culpa túa. Vale, pois veña. No, sí. Non foi culpa túa, foi culpa de que non estaba preparada. Eso é, veña, compañeiros. Que riquiña, Elena, que lle dai o visto bo a Fátima. Moi ben salvado, compañeira, di que sí. Por certo, Elena, que estaba adiantando que efectivamente Fillas de Casandra vai actuar aí nesa festa da Baña. Nos minutiños vai estar María, o 50% de Fillas de Casandra, aquí no noso plató, porque tamén participa na coral. Bernardo, dicíamos antes que isto das filloas pois ten moito debate, porque a cada un nos gusta dun xeito diferente, e que hai iso, moitos ingredientes, moitos tipos, non? Oxe, paso de experto carniceiro a experto reposteiro, E que temos que deixar clara a diferenza, efectivamente. Para empezar, os crepes son de Francia. Que non veña ningún turista a dicir que tomou crepes a Galicia, Levan manteiga no seu amoado, a mestura é a base de leite e son algo máis grosas, de acordo? E nós podemos clasificar as nosas filloas en tres grandes tipos. Filloas ou freixós, que tamén lle chaman nalgúnas zonas. Partimos de que fariña e ovos levan todas, pero hai un ingrediente que as diferenza, que as distingue. Empezamos polas salgadas. As de caldo, as feitas coa auga do cocido, con oso salgado do espiñazo do porco, vale? As que poden acompañar o propio cocido ou la con congrelos tamén ou unha multitude de pratos. Seguimos. Segundo tipo, as doces, as que levan leite. E tamén hai quen lles bota un chisquiño de anís. Adoitan tomarse de sobremesa e tamén poden ir recheas, podemos botarlle mel, azucre, crema, chocolate. Son moito máis finas que un crepe, vale? Estas son as que en Baiona lles chamamos marruchos. Palabra ben fermosa. E logo están as de sangue, as que levan como ingrediente estrela o sangue do porco. Hai quen lle bota canela moída, pasas, noces e despois cada un dalle un toque ao seu uso ou un pouco que quere, porque sobre gustos non hai nada escrito. Contaba unha compañeira da redacción que unha amiga facía a lasaña coas filloas salgadas. E por que non? É que, a ver, falando de filloas, a ver, a vos como vos gustan as filloas, María? A min, así, como decía Bernardo, co oso do espinazo, a salada feitas da auga do caldo, a filloa no filloeiro, a tradicional. Pero esta da pedra está moi boa. Quizás para min un pelín máis seca que a do filloeiro, pero están moi ricas. E logo son moi boas de facer, porque virades a envergadura que tiña, xa botaba co cazo, e xa faz 10 filloas en 0,5. Xa, bueno, aí Elena non que dicía que la fainas co mimo, que tarda uns 3 minutos claro, cada unha. Porque hai que tostala moi grandes, ben tostadiña, para que despois para dar a volta sea máis fácil, que non pase como a Fátima, que pero amañou moi ben, velaita. Perfeccionando a técnica. Que teñen as mans afeitas, non? Las esa volta, porque ti intentas coller unha filloa e queimaste. Non, como que lle estaba pasando. Claro, isto é así, eu con mel, eu son de botarlle mel. Sí. Unha boa mel, E ti, Manel? Bueno, eu ainda colguei o sábado un debate, o sea, para abrir debate, porque a xente entra moito ao trapo. Na nosa zona se chaman freixós. Entón, entran no debate, fixen os freixós, non, o sábado non valía para outra cosa máis que para fazer freixós, a única diferencia era o que dicía Bernardo, levan anís. Pero depois hai un conto, porque moita xente me pideu a receta, por buena, ahora volven a dicir, pois en vez de leite, boto leite condensada e agua. E iso está de cine. Pero unha bomba. Riquísimas. Home, iso foi o sábado e o lunes tuve que repetir que fixen 4 kilos, deben ser 200 ou 300 ou 400 freixós que tuve que repartir para a familia, porque o peor deste de colgar nas redes sociales que todo un mundo quere. E a verdad que os cambiei de leite a leite condensada, están buenísimas. Pero a mirade que pinta, Sí, pero aquí non chegou ningunha.
verdad. Non hai problema. Pa Ah, semana pero aquí dime non o día que trouxo, ves, Manel. e se coincidimos traigo un platiño delas. Claro. Non hai problema. Queda grabado, ¿eh? Eu logo os fago. Queda non, grabado. Vamos coincidir, se Eu coincidimos as en días, doces non as perdoo, ¿eh? pois non te preocupes. Se coincidimos pa semana, está prometido un platiño delas. Pero non hai ti falas problema. así olladiñas, que che queden así olladiñas, como as facía esta Como las señora. fieras. Olladiñas así. Como las delgad- fieras. E logo que queden todas como do mesmo grosor. Exactamente. Cando Pero sabes eso que dá unha moi... hai que ter o almohado moi ben preparadiño e logo tamén a tumbalo un pouco para que vayas correndo. E moita paciencia. Moita paciencia, moito amor. teño paciencia para correr. Amor e cariño con lo que Amor estás y cariño haciendo, y las normal. cosas salen Amor e mejor. cariño. Moita paciencia xa está. E logo tamén que o típico que depende do día, un día apeteceche doce, outra salgada, non é como todo. Sí, algunha ten que ser máis neutra, non? Para acompañar. Con... A min salgadas non, e as de sangue xa lonxe, eu son de 12, Pero iso é recheas do porque que sabes, queiras. sabes que é sangue e pensas así, pero están boas. Claro. Por certo, as filloas de cocido, eu non Tamén. sabía que había filloas. Tan boísimas. Sí, Están no, moi que boas, probar, tamén. Ese é as que máis se Tes algo fan. que facer este fin de semana. Esa Degustar filloas. Esa é a verdadeira filloa. Esa é a verdadeira filloa. E ademais, porque xa é de aproveitamento. Son xa variantes. Claro. A verdadeira é de cocido e a pedra. E además que é moi así, que é moi fácil de facer. É que lle teñen un punto desnivel da pedra. Claro. Han tocado que botas pola arriba, Bueno, fácil, corren. eu non o vexo Pois fácil. nada, eu vou con Práctica, deberes moita xa práctica. para este fin de semana e probar as filloas de cocido. Por certo, avanzamos.